acabo de publicar isto, e o título da anotación. E no Facebook sae un cambio de estado dicindo acabo de publicar isto e o título da anotación e a ligazón para o blog. De esa forma conseguimos, ou podemos conseguir, que o que escribimos, que pode ser máis ou menos interesante, chegue a xente potencialmente interesada nele. Tamén, temos un sistema de estadísticas bastante, estamos bastante orgullosos del, unha adaptación libre do sistema de estadísticas de Google Analytics, e utiliza os mesmos sistemas de funcionamento con JavaScript e tal, e é unha solución instalada, que non é a de Google, pero que ten a mesma lógica e dá o mesmo tipo de resultados. E unha cousa moi interesante que temos tamén é un sistema de axuda en liña. Quero dicir, cando calquer usuario de Blogaliza entra no seu blog, atopa na parte inferior, dereita, unha pequena fiestra que lle di necesitas axuda. E escribindo nesa pequena fiestra, o administrador recibe un texto, o texto que escribiu, na súa mensaxería instantánea. Se utilizan Google, se utilizan Hotmail, da igual a que utilicen. De acordo? Pois iso é basicamente o que temos nos blogs de Blogaliza. Na portada, que temos na portada de Blogaliza? Poño a barra porque é o elemento a raíz do sistema. Pois na portada temos na parte da esquerda, vedes, anotacións que son de hai un pouco tempo, ás 9:28 minutos. Vedes? Que están cronolóxicamente distribuídas. Van aparecendo con fotos e con textos incompletos. Vedes? Só sae unha pequena parte da anotación. Pois isto é o resultado do traballo dunha das nosas máquinas que funciona, digamos, automáticamente, non? Que fai esa máquina? Pois recolle todo o que escribiron todos os blogs que están recoñecidos como blogs escritos en galego e o vai poñendo aquí un tras outro, cronolóxicamente. Isto está actualizando constantemente. De feito que se agora a primeira anotación é esta, ves? O Teleclub, a Asociación Cultural A Feira, hai que pagar o recibo do Teleclub, tal. Pois se actualizo, probablemente xa non sexa, vedes? Xa non é a última, xa hai outra. De todo un chisco. 2, 3, 4, 5 e 6. Vedes, no rato que estou falando, escribíronse 5 anotacións máis por aí, polos blogs. Estos non son blogs necesariamente que estean en Blogaliza. Son blogs que están en calquera sitio. E o noso sistema dedícase a recoller o que escriben. De acordo? Que interés ten isto? Pois, de cando en vez botar unha ollada aleatoria ao que vai escribindo a xente pode ser interesante ou curioso, non cando menos. Aquí arriba de todo vamos escribindo nesta sección que chamamos Ágora, pois, digamos que artigos de opinión da casa, de Blogaliza. Vamos poñendo, anotacións que son interesantes editorialmente polo asunto de actualidade que fora, non? E despois, na parte da dereita, pois, podedes buscar en todos os blogs do Blogomillo, podedes, os vídeos que vamos poñendo, os que máis visitados foron onte, de Blogaliza, o do señor Pauli, o de Renovar o BNG, Fijamente, o de Bretemas, a propia portada. Foron os máis visitados de onte estes. Isto vai cambiando diariamente. E despois temos aquí un espacio de palique, de charla máis ou menos intenso, que é unha conexión con Facebook, non? Un Friend Connect, que permite alongar o palique este no tempo. E temos tamén unha recolleita do que se escribe en Twitter segundo a procura Blogaliza. O que se fala de Blogaliza, sobre Blogaliza, con Blogaliza ou calquera vez que aparece Blogaliza nun Twitter. Tamén temos aquí as novas de cultura de Chuza, as últimas. E despois temos enlace ao que falaremos despois, que son os soportais. Despois veremos en que consiste isto.
Pois eso, o agregador, que é a parte da esquerda, e o espacio de participación, que sería o de Facebook, o de Twitter, o de Chuza, etc. Temos, como non, inevitablemente, uns foros. Todos sabedes o que son os foros, non? Usáchedes algunha vez un foro. Para que usáchedes? Para buscar información, para preguntar, para coñecer xente? Non. Bueno, eu personalmente son moi odiador dos foros, porque parecenme un recurso, digamos que, moi lonxe de óptimo, non? Pero parece ser que todos estamos acostumados, máis ou menos, a que nas procuras sexa máis fácil atopar información relevante nos foros. Por qué? Porque quedan como páxinas web que son moi fáciles de indexar. Entón é máis sinxelo a posteriori atopar a información nos foros. Entón estamos moi acostumados todos a utilizar os foros. Entón acabamos por ter un foro, que está en blogaliza.org/foros. En el, pois, basicamente o que facemos é respostar ás consultas, problemas ou dúbidas técnicas que teñen os usuarios. Eso. A xente vai preguntando, pedindo, poderíamos ter este estilo visual, poderíamos ter este engadido, poderíamos facer tal cousa, ou isto non me funciona, teño un problema ao meter esta etiqueta, tal. Por exemplo, este non podía meter os vídeos de Enfalo TV, pero parece ser que despois sí que os puido meter, non? Son cousas, eso, que a xente vai tendo un problema, pois o preguntan nos foros, que é o sitio a priori lóxico para preguntar por dúbidas. Bueno, como detalle técnico interesante é que os foros están integrados co resto do sistema, entón, cando entramos co noso usuario e contrasinal no resto do sistema, no noso blog, pois xa somos recoñecidos no foro. E, bueno, foi un traballiño interesante o facer isto e facilita a vida dos usuarios, non? E despois, outro apartado que temos é o /blogomillo. Todo isto son referencias á páxina principal, que sería blogaliza.org. Pois en Blogomillo o que temos é o que vos dicía, a agregación ou a parte visible, o frontal do noso traballo de recollida de blogs propios, ou sexa, de Blogaliza, ou de terceiros. Aquí recollemos información, todo o que escriben, de feito, de blogs que están en WordPress, blogs que están en Blogger, blogs que están en Blogoteca, blogs que están en Blogia, en calquera outro sitio, non? Incluída Blogaliza. E entón, pois saen todos os números, as estadísticas, non? Que despois pararemos un pouco máis a ver as estadísticas e, bueno, esta nube de etiquetas que ten os tamaños relativos de cada unha das etiquetas segundo o número de blogs que hai en esa categoría. Temos casi 9.000 blogs etiquetados en galego, coñecidos en galego, e deses, pois, fixemos un traballo de etiquetaxe que este é un dos seus resultados, non? Se dades a calquera das etiquetas, pois obteredes unha lista de blogs relativos a cada unha desas etiquetas, non? Os que falan de Santiago, os que falan de PSDG-PSOE, os que falan de cinema, en fin, moi divertido. E tamén temos outra que está un pouco menos completa, que é sobre lugares. Por qué? Porque a atribución de lugares dos blogs é un chisco máis complicada. Pero prácticamente calquera sitio que se vos ocurra que poida ter un blog, hai unha etiqueta sobre el. Calquera lugar. De acordo? Entón, eso, se facedes clic,